Xustiza social é ter unha vida digna, é poder acceder á cultura coa miña cadeira de rodas. Xustiza social son uns servizos sociais áxiles e resolutivos. Xustiza social é regular os pisos turísticos que nos botan dos nosos barrios. Xustiza social é ter acceso a comida saudable e fresca e pagar o aluguer sin deixar de comer. 20 de febreiro. Día da Xustiza Social. Na Marea Atlántica loitamos cada día por unha cidade máis xusta, máis verde, máis feminista e máis democrática.